manifesto chamado Manifesto Loisista. Son uns fragmentos tirados da modesta proposición para renunciar a xirar a roda hidráulica dunha cíclica historia universal da infamia. O manifesto di así: loita, furia, humor, amén. Vivimos malos tempos para a reflexión e a resistencia neste imperio zombi de Microsoft mental. E de que parte estaba eu? Da parte dos que intenten de algún xeito non contribuir a que esa roda opresiva maldita, unha historia da infamia que xa non nos permite ser inxenuos, continúa a xirar eternamente, perpetuando nun cíclico cambio de papéis de amos ou escravos a mesma situación ata que a terra estoupe de noxo e perversión, farta de nós. Se alguén non o sabía, xa é que estaba cego. Non queremos ter amos. Pode que xa nos atopemos a poucos metros da nosa extinción, pero o sentido do humor pervivirá sempre, e o sentido crítico deixa un rastro atrás, con mans, sen elas, cos miolos no cráneo ou espallados polo chan. Volveremos á terra e aos outros elementos primordiais. Como dicía Seca Afonso, camaradas de armas dos 4 elementos. Agora, ainda teño liberdade de opción para exiliar o meu espírito no Ártico, en Asia ou no Nepal. E teño permiso para que nada humano me sexa alleo. Por iso podo decidir militar na miña propia lingua, porque me peta e quero e dame a gaña. Moitas culturas cruzanse no meu espírito e no meu corazón non hai fronteiras. Ninguén me impediu nunca ser máis crítico e sarcástico co que eu sinto máis meu, propio e herdado. Se me permite seguir axudando á defensa que non procura dominar nin agredir, seguirá a ser unha loita compartida por min, da tropa dos vencidos. Terra, lingua, cultura, dereito á diferenza, mente aberta ao mundo e nada máis. Defendámonos logo caladamente, con furia ou con humor tibetano, pero non transixamos cunha soia agresión máis. Sempre haberá novas vías para resistir, para opoñernos e non ser submisos, como a estrategia humilde e provocadora de Butterby, o gris e lúcido escribente de Melville, que para non someterse sen máis as ordes arbitrarias, dicía simplemente, sen ira, pero teimosamente, preferiría non facelo. A reflexión, as ideas, a creación ou as palabras, a arte e a cultura é sempre o que me salva da tentación da morte e me anima a reiniciar. A verdadeira poesía nunca minte, por ferinte que sexa. Quen crea algo sen intencións perversas é inocente da súa posible perversión. Bernhard, Beckett, Cioran, Genet, Celan, Valente, Schopenhauer, Pound, Carver, Poe, tiñan razón, temos razón. E tiñan razón Yeats, Dylan Thomas, Eliot, Joyce, Homero, Dante. Temos razón tamén a un tempo, como todos os atormentados ou felices pintores da beleza e das tebras que cohabitan comigo o meu cerebro, discutindo sen pausa dentro da miña alma. E a verdade é que na miña vida nunca vin máis que tolos e enfermos, Bernhard, que morrer é ben doado, vivir é o difícil, Mayakovsky, e tamén que vivir é fácil, arduo sobrevivir ao vivido, Valente. O obxectivo a ser sempre un universo que se expande. A dor, a escuridade, o mal, tamén existen por nós e contra nós, pero axudan a que a beleza e o prazer sexan aínda máis brillantes. Por iso non debemos evitar, para aforrar no sufrimento, a parte máis escura en cada cousa, porque produce a lucidez e o horror do seu coñecemento. Aprender é unha vitoria, dubidar é unha loita continua, e a crítica nunca hai que desterrala. Porque se non hai dogmas nin bandeiras que nos guíen, estamos obrigados a escoller as cousas e as ideas máis dignas do noso nivel de ética e de xenerosidade, sen inxenuo optimismo escarmentado, e sen un pesimismo opaco e ben alimentado que nos deteña e nos permita unha indiferente neutralidade falsa. Xa non imos ser cómplices do que nos indigne ou nos avergoñe. Nada é inmutable. Todo se transforma. Amén. Moitas gracias.
boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer ao Verbo que se sumase a Vento Lois, unha iniciativa cidadá, en moitos casos de xente anónima, que nestes momentos está a espallar a palabra e os versos de Lois polo mundo adiante. Felicitar as comisarias tamén, porque a exposición me parece extraordinaria. Eu que tive que escribir unha biografía de Lois sei o que é enfrentarse a súa vida e o problema que iso conleva para trazar un fío conductor. Vou a ler dous poemas de poesía última de Amor e Enfermedade. Están datados menos dun ano antes de morrer Lois. Contra a morte e o amor que vai comigo. Dos días que reserva para min o destino, cada unha das súas noites por vivir sería a derradeira, a única esencial, se puidese vivirte a ti tamén, trasnoitado sobre o teu corpo en calma, cohabitando os teus soños, sobrevido a miña inexistencia, soñado nas túas noites, ou prorrogado en ti. O seguinte, datado en agosto do 95, titúlase Transmigración, está aí nalgún dos panéis transcritos, e di así: esta enerxía xa non vai ter fin, non foi creada nin será destruída, irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas, tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións, sen pausa. Nun cálido universo apaixonado, voume dosificando con usura, ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, ao punto de partida. Moitas gracias. Unha frase maravillosa que non se pode ver ao Lois Pereiro e sair indemne. Négase a oír a miña voz antiga e escoita atentamente as máis recentes cunha leve esperanza no futuro, o medo a descubrir unha vez máis que a morte estaba oculta tamén nelas. Escoita contento esas outras voces e refúxase mentras nun presente vitalmente orientado á defensiva. Gardo pasado baixo 7 chaves mantendo o seu discurso silenciado. Négate, sí, rexeita e nega a miña voz antiga, porque agora sei algo que antes non sabía, que en realidade tampouco era miña. Deixaches no meu corpo a tua presencia, verquendo o teu encanto nos meus ollos, que non se volverán lograr de vaguas, porque non apodrecerá máis tempo. A nostalgia convertida en cadáver. E imos explorar a xeografía do noso amor eterno correxíndoa, se te abres con dozura novamente ao meu amor ausente e vixiante. Aceptas que cho entregue e logo baste. Camiño do futuro libremente, compartida ca tua propia vida e amada para sempre. Un soño alleo repetido. O certo é que teño impresión que ás veces que se fai máis patente cada día de que pensas evidencias en contra de vin morrer daquela. Estou vivindo un soño repetido nas noites dos que me seguen querendo. Revisando os danos. A man dereita do corpo, a man esquerda a esquerda. En plenas facultades, teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos aos meus soños escasos e prudentes. Se a morte é un incidente necesario que me penetre calada e sen furia. A traición é uniformemente cruel por suor que polas noches crea o fracaso dun corpo que conoce os seus dominios vencido pola ofensa continuada dos feitos. E así, desculpará a miña derrota, o medo que non sinto xa. Transmigración. Esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións sen pausa. Nun cálido universo apaixonado, voume dosificando por un furo, ata que chega a hora de voltar, canso e feliz por punto de partida. Amor. Tería que reanudarme e regresar á miña propia vida, sen contaxiarme outra vez de min mesmo. Retocaría o guión e mudaría outra vez de personaxe, retomando a pérdida, a aprendizaxe. Poema para Piedad aos 31 anos camiño do ceo. Se a morte é un incidente necesario que me penetre calada e sen furia a traizón, uniformemente cruel co suor que polas noites crea o fracaso
dun corpo que coñece os seus dominios, vencido pola ofensa, continuada dos feitos. E así desculpará a miña derrota o medo que non sinto xa por ti. Que lle podo ofrecer a quen me intente? Días contados de paixón inerte e amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usurarios, conxugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a quen me intente se son un fío solto da esperanza, tecida e destecida por Penelo? A néboa en Monforte, fumadora de opio, é nai de siluetas furtivas, e saúdo o perigo que brilla na face escura dos teus soños, a verquer nas veas a bagua fatal. E triste non dorme no fondo dos ollos, medrando no reflexo eterno dos corpos afogados, profecías. Cando baño a navalla destas artes no sangue doutro drama que se acolle no refuxio da tua arte máis lene, como unha man esférica que acepta. Eu son un deus sensual, e cando cae o sol, fustrigo a beleza no mesmo cabalo. Somente se intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre os muros de silencio. Só puiden evitar vivindo a sombra, inocularlle para sempre a quen amaba doses letais do amor que envelenaba a súa alma cunha dor eterna. Sustituindo o deseso por exilio, iniciei a viaxe sen retorno, deixándome levar sen resistencia ao fondo dunha interna aniquilación chea de nostalgia. Poemas. Somos xente normal, boa xente, todos persoas normais, máis ou menos perdidas. Cada un co seu nome, só hai fillos de puta e xente que vive e vai saindo como pode, náufragos do mundo, unidevos. Conversa ultramarina.